Inda que algunhas adegas xa teñen no mercado viños da colleita de 2025, por norma xeral, a miran de parte delas agardan pola chegada das feiras para presentar as súas novas propostas. O calendario empezaba hai uns días coa feira do viño de Chantada. Esta vila sempre marca o inicio da tempada en Galicia. A seguinte cita será o último fin de semana deste mesmo mes de marzo. Trátase da Feira do Viño de Amandi en Sober, outra das subzonas da Ribeira Sacra. Amandi acada este ano a súa 46ª edición e a máis veterana das feiras desta denominación de orixe. Abrirá as súas portas o venres 27 de marzo pola tarde, pero os días máis concurridos soen ser o sábado e o domingo. Tamén aquí, ademais de poder catar e mercar os viños das adegas que participan, o evento contará coa presenza de stands de produtos gastronómicos e artesanais da contorna. Unha semana despois, os días 4 e 5 de abril, celébrase en Quiroga a terceira Feira do Viño Galega. Se Amandi vincula sempre a súa festa ao Domingo de Ramos, Quiroga faino o Domingo de Pascua. Este ano van xa pola súa edición número 44. Así que vemos que prácticamente todas as feiras do viño da Ribeira Sacra comezaron na década dos anos 80 e tiveron un importante papel reivindicativo para conseguir que se constituíse a denominación de orixe que hoxe ampara os seus viños. Seguindo a orde cronolóxica, a seguinte cita xa se celebra na provincia de Ourense. Trátase da Feira do Viño do Ribeiro, que chega á súa edición número 63 e a máis antiga de todas as do Galicia interior. A Alameda de Ribadavia acollerá un ano máis esta feira os días 1, 2 e 3 de maio, unha ampla programación de actividades por diante que completan a principal de todas elas, a posibilidade de catar e adquirir os viños da nova colleita, así como as novidades que cada ano aporta. A mediados do mes de maio volvemos á provincia de Lugo para gozar da mostra dos viños de Pantón e a súa tradicional romería da empanada. Xa no mes de xuño, porque o ano pasado cambiou as súas datas de celebración para ese mes, o Barco acollerá unha nova edición da súa Feira do Viño. Este ano, sen dúbida algunha, terá un carácter moi especial, xa que se cumpren 80 anos da súa constitución como DO. A última das citas será de Monterrei, o segundo fin de semana en agosto, en Verín.